a todos os participantes e o público neste curso de verán Francisco Fernández del Riego na cultura galega do século XX. A mañán de hoxe hai uns pequenos cambios respecto ao programa, como xa vos decataches. O primeiro que teño que dicir, para que non o saiba, é que Justo Beramendi non pode estar hoxe con nós, pero o Xío Breogán vai ler Breogán Dieguez vai ler a súa comunicación. Imos comenzar co texto de Justo e despois irei presentando aos poucos aos diferentes intervintes. Entón, o Xío Breogán vai ler, eu creo que xa o traballo de Xusto, non fai a presentación para saber quen é Xusto Beramendi, un dos principais investigadores da historia cultural e política, sobre todo de Galicia, autor desde a súa primeira monografía sobre Vicente Risco en adiante, autor de varios libros de referencia, culminando no seu libro de Xerais sobre a historia do nacionalismo galego. A súa comunicación leva por título hoxe Francisco Fernández del Riego na Segunda República, anos de formación política e intelectual. Cando queira, Xuxío. Obrigado. Bon día a todas e a todos os presentes. Un saúdo afectuoso que traslada a través miña Xusto Beramendi, por cuestións de saúde, non pode estar hoxe aquí acompañándonos. E a partir do texto que achegou e que se poderá ler íntegramente no boletín da Real Academia, fixen, digamos así, un breve resumo, non? Escollendo unha serie de parágrafos e intentei que estes parágrafos a súa vez estexan interligados a partir dun fío conductor que o que se pon en negriña nese título Francisco Fernández del Riego na Segunda República, anos de formación política e intelectual. Paco del Riego, leo textualmente, que era como coñecíamos coloquialmente de Xusto Beramendi, nado en Vilanova de Lourenzá o 7 de xaneiro de 1913, pertencía a que podemos chamar segunda xeración do nacionalismo galego, a que ven xusto despois dados fundadores das Irmandades da Fala en 1916, os Antón Vilar Ponte, os Luis Freire, etc. etc. Con só 18 anos del Riego enrólase de contado na Asociación Nacionalista de Santiago, que Beramendi analizou e traballou magníficamente ben, probablemente reclutado por Lois Tobío, tamén estudante de Dereito, e o seu introductor nos círculos galeguistas na universidade. A Asociación Nacionalista de Santiago era un dos numerosos grupos nacionalistas, case todos de ámbito local, que se constituíran ou reconstituíran na Galiza durante a chamada dicta blanda, aquela do xeneral Dámaso Berenguer, entre o 30 e o 1931. Conscientes da necesidade de sumar forzas por riba das discrepancias ideolóxicas para conseguir polo menos esa autonomía, aqueles galeguistas, sempre mellor que o ríxido centralismo de sempre, todas as organizacións nacionalistas puxéronse de acordo en poucos meses e converxeron en decembro, como sabemos, de 1931 no que foi o Partido Galeguista na cidade de Pontevedra, na que foi aquela séptima Asamblea Nacionalista. Tamén aquela Asociación Nacionalista de Santiago xunto a outras que foran nacendo ou reconstituíndose, relanzándose na Galiza daquel tempo, como dixemos. E con ela, Paco del Riego, que foi en todo momento un militante moi activo e totalmente disciplinado, até o punto de cumprir sempre as instruccións recibidas, mesmo nos casos en que non parecía concordar totalmente con elas, con aquelas instruccións. Por outra parte, pensaba que, dado que o nacionalismo galego se ven crecía rapidamente, era unha forza absolutamente minoritaria naquel tempo e resultaba decisivo preservar a súa unidade. Así que procuraba non entrar del Riego nas retesías internas entre esquerdas e dereitas. Ubicábase, en todo caso, en clave político-ideolóxica del Riego, no liberalismo democrático, no político e nun impreciso reformismo no social. Por iso defendía explícitamente a democracia tanto en España como no resto do mundo e pedía, e cito, facer tábula rasa da edade media que nos abruma aínda, e por iso rexeitaba o corporativismo político, a monárquica renovación española e un feixismo en voga, polo que manifestaba del Riego sentir textualmente fonda repugnancia. Pero, como era de esperar, tamén amosaba límites pola esquerda o propio del Riego. Nestes anos
este cadro do nacionalismo, ao pouco, criticaría o anarquismo, o materialismo histórico, e cito, liña negativa e voluntariosa da loita de clases, e as súas expresións políticas tanto o socialismo marxista como o comunismo marxista-leninista por negadores das liberdades individuais e nacionais, diría Del Riego. E non se deixa seducir, dinos Beramendi, ao contrario que Castelao anos despois, polo feito de que a Constitución da URSS falara do dereito de autodeterminación das nacións, afirmando, Del Riego, o respecto oficial a lingua e o principio de autoctonismo das diversas repúblicas soviéticas non deixa de ser unha ficción. Homes e povos feitos engranaxe na máquina religiosamente tiránica do gran Estado. O concepto de nación asumido polo galeguismo político desde o racionalismo do século XIX viña sendo, como sabemos e como ten magníficamente estudado Beramendi, o orgánico historicista establecido por Manuel Murguía, dende os primeiros tomos da súa Historia de Galiza, logo feito canon por Vicente Risco. Naturalmente, Del Riego entra no nacionalismo galego asumindo esa idea de nación como entidade, cito, natural, producto da espontaneidade do desenrolo histórico, que se contrapuña a do Estado, obra dos homes, diría Del Riego, entidade artificial. Del Riego afirmaría que a cuestión nacional galega non se solucionaría coa estepe das autonomías que permitía a Segunda República, cualificando textualmente de miserento o Estatuto de Cataluña, e consideraba que Galiza, co seu proxecto de estatuto aprobado pola Asamblea de Concellos de 1932, pero co referendo bloqueado pola desidia do goberno, seguía tan oprimida e explotada como sempre, algo que culpaba sobre todo Del Riego a Casares Quiroga, diría 20 vegadas traidor. A figura de Casares Quiroga levaríao a criticar aos galegos españolizados que impedían coa súa existencia e as súas actitudes a regeneración da nación galega. Del Riego atácaos con violencia verbal extrema e di textualmente: vil ralea de desalmados e truás que son a rémora da nosa cruzada redentora, do noso ideal emancipador contra esa caste de señoritos cursis mediocres en alma que ollan a patria con vilipendio e non queren conquerir ou defender a súa liberdade. Isto diría en 1932, no verán do 32. Ises falsos galegos, prosigue Del Riego, ises mestizos señoritos vendidos que se avergoñan de falar a súa lingua, incluída a mocidade galega de que agora piara de cochos e rebano de carneiros. A alternativa a esa Galiza desgaleguizadora e escrava que estaba nas mans de maragatos e colonizadores indiños, que diría textualmente o propio Del Riego, tiña que vir da eliminación da causa maior, é dicir, o centralismo, e do seu corolario, a imposición da lingua e a cultura castelás. Xa que logo abondaría con sustituir o Estado centralista e castelinizado por unha federación ou confederación libremente acordada polas nacións que a compuxeren. Vayamos agora ao Del Riego activista cultural, dando un salto dentro desta síntese por cuestións de tempo. Antes de entrar na descripción nos di Beramendi das súas actividades, das actividades de Del Riego no plano político, compre unha breve referencia á formación que está detrás dese activismo político, mas tamén cultural, ou máis tamén no ámbito cultural. O repaso a nómina de artistas, literatos e pensadores que cita Del Riego nos seus escritos destes anos mozos revela unha base intelectual que resulta extraordinaria en cantidade e cualidade para un mozo de entre 19 e 23 anos. Sen espazo para analizala adecuadamente neste texto e moito menos nesta breve intervención, Beramendi nos traslada algúns datos moi significativos. Son en total algo máis de 250 referencias intelectuais de figuras do tempo e previas de relevancia que manexa ao detalle o propio Del Riego. Como era de esperar polo seu grande interese nesa dirección, o grupo máis numeroso, 176, son os literatos e artistas, 66 galegos, 28 españois e 82 do resto do mundo, nomeadamente de Europa. Grupo que abrangue a clásicos e modernos e con gran presenza das vanguardas das artes plásticas e a música. En segundo lugar, pero máis importante para explicar
a visión do mundo que tería o propio Del Riego, está unha serie de filósofos, debemos de sumar unha serie de filósofos e científicos, así como teóricos da política, que sumarían en total 69 referencias. 15 galegos, 15 españois e 39 do resto do mundo. Fundamentalmente, dicíamos, do ámbito europeo. Con predominio dos foráneos de Beramendi que van desde Platón a Aristóteles, pasando por Max Weber ou Spengler. A súa vez tamén, entre outros, Descartes, Kant, Hegel, Herder ou Fichte. Para alén de Renan ou Mancini. Algo coherente con ese afán seu de abrir Galiza e o seu nacionalismo ao mundo. É moi significativa a ausencia de marxistas e anarquistas dentro de toda esta ampla nómina que vimos de referir. Pensemos as súas actividades, nas actividades de Del Riego e nos seus discursos ao abeiro destas súas lecturas, desta súa formación. Empecemos polo seu activismo cultural, convencido de que a expansión social da lingua, da escrita e da publicística en galego, así como das artes propias, eran algo esencial na renacionalización de Galiza, dedicando Del Riego boa parte das súas enerxías a difundir unha alta cultura, feita desde o espírito, di textualmente Del Riego, galego, pero innovadora como a que máis. Nesta liña defende Del Riego as vanguardas artísticas e até se permite reprocharlle a Castelao que a rexeitase no seu coñecido Diario de 1921. Nesa liña pronuncia conferencias logo publicadas sobre o renacemento cultural galego, salientando o valor de figuras xa desaparecidas do galeguismo, publica de contado Del Riego de reseñas eloxiosas de canta novidade literaria e editorial produce o nacionalismo, e mesmo eloxia a unha figura a priori lonxana como Valle Inclán, lamentando que non escriba en todo caso en galego, pois segundo di, de facelo a literatura galega estaría entre as primeiras do mundo. Así mesmo, Del Riego defenderá na prensa o labor do Seminario de Estudos Galegos, do que participará, como sabemos, sobranceiramente. En canto líder universitario, Del Riego vai ser unha figura indiscutível, xa se referiu no día de onte e no día de hoxe, pois seguramente en maior medida se irá referindo. Malia os seus reiterados esforzos, o nacionalismo non foi quen de construir unha organización universitaria propiamente dita de seu, que tivese uns efectivos e unha estabilidade acorde coa cantidade e cualidade dos estudantes e xovens profesores afíns ao galeguismo nos tempos de Del Riego, no tempo republicano, ou militantes mesmamente algúns deles do Partido Galeguista, como ao pouco será o propio Del Riego. Conseguiu, iso sí, o nacionalismo unha notável influencia na Federación Universitaria Escolar, a FUE, da Universidade de Santiago, organización suprapartidaria de centro-esquerda e ámbito estatal que era a máis numerosa e activa entre o estudantado republicano de esquerdas naquela altura. En ese empeño salientaron, entre outros universitarios do Partido Galeguista, salientou a figura de Del Riego no esforzo de achegar a FUE a posicións galeguistas. En marzo de 1933 encabezou xunto Carballo Calero Del Riego un manifesto asinado por 25 estudantes que pedía unha universidade menos funcionarial, máis científica e centrada na realidade de Galiza, accesível aos xovens de menos recursos porque os estudos superiores debían ser un dereito de todos e non un privilexio. O premio ao seu labor como dirixente da FUE chegoulle a Del Riego no outono do 33, cando foi elexido polos seus compañeiros para representalos no acto de apertura de curso cun discurso no que deixou claro que falaba en castelán por imposición oficial, desenvolvendo o programa antedito para desagrado de maior parte do profesorado presente, con especial fincapé na cuestión nacional galega. Nesa altura, a súa vez, compre citar ao Del Riego por unha banda dirixente de Ultrella e por outra do que serían, ao pouco, as Mocedades Galeguistas e a Federación de Mocedades Galeguistas. O 10 de febreiro de 1932, Álvaro das Casas fundaría en Noia os grupos Ultrella, coa pretensión de convertilos na organización oficial das mocidades do Partido Galeguista. A iniciativa foi tolerada pola dirección do partido, non sen moitas reticencias por parte de algúns dada a personalidade do promotor
Álvaro das Casas, ao que lle dedicamos no marco da Editorial Galaxia, pois a inicios do actual século, pois unha monografía que tiven a honra de redixir, grazas ao propio Del Riego, a Xaime Couto e demais. A existencia do Ultrella foi sempre motivo de polémica no seo do partido, e máis cando empezaron a chegar noticias de feitos pouco presentáveis acontecidos nas súas excursións, aquelas coñecidas xeiras. Finalmente, en decembro do 33, a dirección do PEGA decidiu retirar o seu apoio á agrupación Ultrella. Fago aquí unha paréntese, se me permiten, porque sei que Beramendi mo permitiría. E é que realmente tiña moi pouco interés Álvaro das Casas en que Ultrella foran as mocidades do Partido Galeguista. El ia por un lado e o Partido Galeguista iba por outro, non? Acto seguido, en todo caso, o PEGA crearía na súa terceira asamblea a Federación de Mocidades Galeguistas, como sabemos, sobre esas pequenas agrupacións de mocidades galeguistas que polo país adiante, desde aquela primeira asamblea ou agrupación local de Ourense, se foran creando xa desde o propio ano 32, é dicir, en paralelo á creación de Ultrella uns meses antes. E esa Federación de Mocidades Galeguistas estaría chamada a ser a única organización xuvenil oficial do Partido Galeguista. Para presidir o seu Consello Nacional foi elexido Del Riego como secretario xeral, coa misión obvia de facer de ponte entre o Partido Galeguista e a Federación de Mocidades Galeguistas. Del Riego xa fora o secretario xeral de Ultrella tamén, e aínda en paralelo levaba, digamos, a Secretaría Xeral de Ultrella e a Federación de Mocidades Galeguistas. Del Riego exerceu o seu novo cargo con dedicación tanto na dimensión puramente organizativa como na de animador e guieiro ideolóxico da tropa posta ao seu cuidado. E así daba instruccións de funcionamento cando o estimaba necesario, mesmo desde as páxinas de A Nosa Terra. Ademais das súas responsabilidades na universidade e nas mocidades, Del Riego actuaba tamén como militante do Partido Galeguista no escenario político xeral. Participaba como orador nas campañas do partido e prodigábase no eido que mellor se lle daba, a prensa. Desde ela reclamaba a autonomía de Galiza antes do inicio do proceso autonómico, xa desde 1932. Pero non só escribía, senón que tamén participaba na creación de novos periódicos políticos, como foi en 1934 a creación da man de Álvaro das Casas de Alento, non? Aquel boletín de estudos políticos. E en 1935 Del Riego fixo propio na posta en marcha de Ser, semanario de izquierdas, dirixido por Ramón Suárez Picallo e con Del Riego como subdirector, periódico destinado a reforzar a alianza do Partido Galeguista cos republicanos de esquerdas para desprazar as dereitas do poder, paso imprescindível para desbloquear o proceso autonómico. En 1934, na terceira asamblea do Partido Galeguista, alcanzou Del Riego as maiores responsabilidades orgánicas da súa curta carreira política porque, ademais de ser elexido secretario xeral da Federación de Mocidades Galeguistas, Del Riego sería nomeado subdirector de A Nosa Terra e membro do Consello Galego de Galeusca. Como xa vimos, o maior problema co que tivo que lidiar foi a súa función de ponte entre o Partido Galeguista e a Federación de Mocidades Galeguistas. Como militante do primeiro debía secundar a táctica autonomista e como dirixente da segunda necesitaba amosar certa sintonía coas arelas radicais dos mozos para preservar a súa autoridade. De aquí que en algún artigo combinar a xustificación da política posibilista da dirección do PEGA con expresións destinadas a contentar o radicalismo xuvenil falando de actuar, di Del Riego textualmente, violentamente no terreo político enchendo ao mesmo tempo as cadeas dos nacionalistas galegos e mesmo prometendo poñerse á fronte desa rebeldía redentorista, afirmaría Del Riego, eu serei o primeiro soldado de filas. Por último, nos indica Xusto Beramendi que Del Riego participou moi activamente nas campañas triunfantes das eleccións de febreiro do 36 e a posterior do referendo do Estatuto. Por fin, o nacionalismo galego daquelas conseguía unha grande vitoria á altura do 28 de xuño do 36, mais a alegría daquela data durou pouco, como sabemos, apenas 3 semanas, e chegou a barbarie de xenocida que levou a morte, a cadea, ao paro ou ao exilio a tantos republicanos nacionalistas galegos incluídos. Del Riego salvou a vida por pouco, e con ela o seu compromiso con Galiza para o resto da súa longa vida, nos di Xusto Beramendi. Grazas.